Ola, benvidas, benvidos unha tarde de martes máis ao curso de Lingua e Cultura Galegas da Aula Galicia Aberta. Hoxe, como sempre, desprazámonos a unha nova localización de Galicia para vos introducir un vídeo dunhas persoas veciñas que nos permitirán pasar a esta segunda parte da clase máis teórica. No caso de hoxe, desprazámonos cara ao Couto, en Muíño Zas, na provincia da Coruña, e o vídeo co que iniciamos a sesión deste martes está protagonizado por un grupo de veciñas e veciños que bailan, entre outras cousas, unha muiñeira bella. Dentro vídeo vémonos nun intre. Cantadora, cantadene, ella matara del peño, que no ría ni querer. No ría ni querer, ay la la la, ay la la la, ay la la la, ay la la la, ay la la la. Uy, ay, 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 no me hagas padecer porque tengo niñas en orden. Pois excelente achega en formato vídeo que espero que desfrutarades como cada martes. E como vos dicía, retomando un pouco a localización xeográfica, situámonos neste punto, no Couto, en Zas, en concreto no municipio do Muíño, dentro da provincia da Coruña. Onde nos atopamos máis concretamente? En que comarca? Na comarca da Terra de Soneira, formada por Camariñas, Vimianzo e Zas. Neste caso, destacamos, como sempre, certos lugares de interese que vos poden interesar, vai a redundancia, se podedes pasarvos a facer unha visita por esta zona. Neste caso, destacamos, sobre todo, lugares de interese paisaxístico, natural e demais, tales como o Dolmen da Arca da Piousa, un dos máis antigos de Galiza, de feito, un dos máis grandes e un dos máis pesados tamén cunhas lousas que pesan, se non lembro mal, máis de 35 toneladas. A Carballeira de Baio, a que acompaña a fotografía que tedes precisamente nesta diapositiva, ou o Pazo das Torres do Allo, un dos tamén máis antigos de Galicia, que data de antes das revoltas irmandiñas. Por último, destacamos outro enclave paisaxístico importante, como pode ser o Pico de Meda, un dos máis altos tamén desta zona que temos por aquí. Sobre as festas e celebracións, pois, por exemplo, a festa da Carballeira de Zas, as festas do Carme, tamén xa arquicoñecidas por todas e por todos vos, probablemente dende antes deste curso, pero como vedes, temos unha afluencia moi grande e extensa deste tipo desta festa, non? A Romaría de San Ramón, neste caso en Torres do Allo, ou a Romaría de San Roque en Mira. Calquera delas, romarías de grandísimo interese por condensar de algunha forma tamén a historia, a tradición e a cultura galegas por extensión.
Pasamos directamente á parte de vocabulario. Por que pasamos ao vocabulario? Pois precisamente porque nesta comarca, nesta zona, na provincia da Coruña, xa estivemos nalgúnas outras ocasións, polo tanto, o bloque de Lingua e Sociedade queda cuberto con sesións anteriores. Se tedes dúbidas, sempre podedes ir aos materiais descargables de outras sesións nas que traballamos este tipo de contidos e consultar directamente a información interactiva que sempre tedes enlazada desde as palabras que están subliñadas. Neste caso, no caso da Lingua e Sociedade, sempre tedes enlazados os bloques dialectais e podedes observalos, ver conversas gravadas, transcritas e ver as características dialectais de cada unha das zonas. Para retomar para refrescar de algunha forma in situ, non? Que saibades que ao estar na Coruña, neste caso atopámonos no bloque occidental, pero repito que esta información xa falamos moitas veces dela e pasamos directamente ao vocabulario para que vos sirva para elaborar producións en lingua galega e para que vaiades ter un repertorio pois cada vez máis amplo e así coñezades pois tamén máis de cerca a lingua neste caso. Hoxe falamos sobre bestiario. Temos aquí un debuxo que está numerado do número 1 ao 25, se non me equivoco, o 27, perdón. Polo tanto, temos nesta diapositiva 15 substantivos e na seguinte algúns outros. Empezamos polo número 1, que sería 1, 2 e 3, abranguerían as partes de roupa interior, a que vai por baixo da roupa que se ve, de masculina e feminina. Neste caso, calzóns sería o equivalente a roupa interior masculina e bragas e suxeitador, pois o equivalente ás prendas de roupa femininas, non? Sobre os calzóns, por exemplo, fixadevos que xa falamos na primeira sesión, se non recordo mal, cando falábamos do traxe tradicional galego. Fixadevos que comparten nome porque ao final a finalidade é un pouco a destas prendas que están por baixo da roupa que en realidade se ve, non? Se pasamos ao número 4, temos os zapatos, como eses elementos que poñemos nos pés para camiñar. Zapatos pode ser o hiperónimo de tenis, por exemplo, botas, non sei, sandalias, son prendas, son zapatos en xeral, e despois podemos especificar como hipónimos pois o tipo. Fixadevos que temos zapatos no 4, temos tamén os zapatos no 21. A diferenza é que uns parecen zapatos como de tacón ou tipo, non sei, francesiñas ou algo así, e no 21 temos unhas botas propiamente. No 5, chapeu ou pucho, que sería unha prenda que se coloca en riba da cabeza. No 6 temos un colar, calquera elemento decorativo que se pon no colo, pois é un colar. Fixadevos que esta parte do corpo tamén dá nome, como curiosidade, a unha acción que se fai coas nenas e cos nenos pequenos, que é coller no colo. É unha expresión que non existe noutras linguas como o español, non existe coller no colo en lingua española, si que existe coller en brazos, pero a connotación en lingua galega é que o que facemos cando collemos a un bebé ou a un neno ou nena en brazos, neste caso, é que o achegamos a esta parte do corpo, polo tanto, iso é dar un colo, ou coller no colo. No 7, que me enredo, pendentes. No 8 temos anel, pendentes ou anel, igual que colar, pois esas partes de xoiaría, bisutería ou de decoración que se ponga maiores, non? Nos corpos das persoas. No 9 temos bolso, que non o atopo arriba de toda a dereita na diapositiva. Os bolsos poden ser variados, aí tedes un tipo, pero pode ser de todos os tipos que vos imaginedes. Simplemente ten que ter unhas asas e comprender un espazo dentro para guardar cousas. No 10, saia, como esa parte do vestiario históricamente feminino, non? Que é a parte de abaixo, digamos, a que vai dende a cintura cara aos pés. A camisa tedela tamén no 11, non ten confusión con outras linguas. O gabán igual sí, esa prenda que tedes aí debuxada, tamén coñecidas como gabardinas, non? E no 13 chaqueta, no 14 temos un reloxo e no 15 os lentes de sol. Fixadevos que non dicimos gafas, senón que dicimos lentes. Pero tamén se pode dicir gafas. Cada vez se recollen máis voces con gafas, pero digamos que a forma máis recomendada en algún punto sería lentes. Os lentes pois poden ser de sol ou poden ser normais.
Se dicides gafas está mal? Non, pero que saibades que igual que se decimos, pois, non sei, gabardina en lugar de gabán, pero hai unha palabra que está máis apegada á normativa que pode ser esa. Seguimos co vestiario e pasamos a 16, pasamos 16, 17 e 18, fío, agulla e botón, son eses tres elementos que nos serven pois para coser ou para remendar ou para coser en liñas xerais. E botón pois sería ese elemento de unión ou decorativo en moitos casos que se sitúa nalgúnas partes de roupa. Calcetíns e botas, pois tédelos aí no 20 e no 21, creo que este non fai falta tampouco explicalo. No 22 a garabata é ese anaco de tela que se anuda de determinada forma e que pecha os colos das camisas normalmente dos homes, e temos no 23 a camiseta, no 24 os pantalóns, no 25 chaleco, non ten nin misterio estas, no 26 paraugas e no 27 suadoiro, como esa prenda de abrigo, non? Que normalmente ten unha carapucha e que forma parte dunhas das últimas prendas de roupa que se pon en riba, non? Non é unha prenda interior, é unha prenda de abrigo, como vos dicía. Se existen dúbidas, falámolas polo chat, pero eu creo que xa podedes incorporar tamén todas estas 27 substantivos relacionados co vocabulario de vestiario, xa os podedes ir incorporando a vosa recollida de palabras en galego e podedes ir empregándoas tamén nas vosas construcións sintácticas, semánticas, morfolóxicas e demais. Continuamos. Que traemos hoxe como apunte lingüístico neste caso de verbos? Pois o presente de subxuntivo era un verbo sobre o que aínda non falamos. Na diapositiva posterior falaremos sobre os seus usos, cando é axeitado empregalo e cando non. E aquí o que temos é as tres conxugacións conxugadas. Vaya redundancia de novo, vedes que pois sempre temos unha parte do verbo nestes cadros que vos traemos. Sempre temos unha parte que está en fucsia e outra parte que está en negro. Neste caso, en negro, temos as desinencias e son as que podemos aplicar a outras raíces, a outros lexemas para elaborar conxugacións de outros verbos en presente de subxuntivo. Para exemplificalo, estes tres que temos aquí, andar, barrer e partir, primeira, segunda e terceira conxugación, como sempre, primeira conxugación, verbos que rematan en AR, segunda conxugación, verbos que rematan en ER, e terceira conxugación, verbos que rematan en IR. Cal é a curiosidade aquí? Pois fixadevos que segunda e terceira conxugación comparten desinencias. Simplemente o que cambia é que na forma do infinitivo o verbo pois cambiaría, un remata en ER, outro en IR. Cal difire a primeira conxugación, que sí que ten desinencias distintas. Para velo, primeira conxugación, ande, andes, ande, andemos, andedes, anden. Na segunda conxugación, barra, barras, barra, barramos, barrades, barran, e na terceira, parta, partas, parta, partamos, partades, partan. O presente de subxuntivo é moi fácil, pódese aplicar de xeito moi sinxelo a prácticamente todas as raíces verbais que poidades traer aquí como exemplo, e fixadevos que só temos en realidade dúas desinencias, porque segunda e terceira conxugación comparten a mesma. Para que se usa? Pois aquí temos os usos do presente de subxuntivo, esencialmente son tres. Por un lado, utilízase para indicar mandato, especialmente nas secuencias negativas, utilízase tamén para expresar hipóteses, fixadevos que para expresar hipóteses tiñamos moitos tempos verbais xa. Utilízase tamén para expresar dúbida. Exemplos de cada unha delas. No primeiro caso, para indicar mandato, por exemplo, especialmente en secuencias negativas, que vos digo aquí, pois apurade. Ou non apuredes, especialmente utilizámola, repito, en secuencias negativas. Non apuredes que non fai falta, ou non traiades pan. Por que non tanto en positiva? Porque en positiva non necesariamente indica mandato sempre, ou indicamos mandato, de outros xeitos, ao mellor non en presente de subxuntivo, ao mellor utilizámolo con outros recursos lingüísticos, como tedes que apurar, ou tedes que espabilar, non? Eso ter que máis infinitivo. Unha perífrase que deste tema tamén falamos en sesións anteriores. No segundo punto, para expresar hipóteses, o exemplo que temos aquí é probablemente veñan mañá pola tarde. Aquí o
os presentes subxuntivo axúdanos a complementar a ese probablemente, que o que xera é unha dúbida razonable, razonable, que pode expresar a idea, a hipótese de que algo ocorra. Que máis cousas para expresar dúbida? E o exemplo que temos aquí, cal é? Pois, hoxe quizáis sexa mellor quedar aquí. Fixadevos que aquí tamén ven a complementar de algunha forma a ese quizáis. É certo que a partícula quizáis xa vai expresar dúbida per se, pero pois, co presente subxuntivo o que facemos é corroborar ou fornecer ou darlle máis impulso a esa dúbida de algunha forma. Se hai dúbidas, escribide máis precisamente polo chat e continuamos cara adiante. Por iso, agora vamos facer un pouco de práctica para que se vayan asentando de algún xeito estes coñecementos. E o que vos pido na sesión de hoxe é que elaboredes unha oración onde empreguedes o presente subxuntivo e a escribades posteriormente no chat. Un exemplo meu, pois, como non espabilemos, non imos chegar a tempo. Dádelle coas vosas e despois comentámolas entre todas. E un último apunte que vos digo aquí, como podemos expresar, a parte de co presente de subxuntivo, como podemos expresar obligatoriedade neste punto? Pois temos varias formas, aquí tedes un cadro, dous cadros en realidade excelentes, onde temos recollido no primeiro pois a opción de prohibido máis infinitivo ou as súas variantes, como están prohibidos, están prohibidas, está prohibido, está prohibida, un sustantivo ou un infinitivo. Tamén podemos facelo pronominalizando o prohibido, dicindo prohíbese ou prohíbense en plural, ou podemos utilizar sinónimos tales como non se permite ou non se permiten, e despois os substantivos que vayan referidos. Tamén podemos utilizar outra fórmula que é non están permitidos, en lugar de pronominalizarlo, utilizamos o verbo estar, ou sustantivizando de novo esa partícula de poder facer ou non, temos non se admite ou non se admiten. Exemplos. No caso de prohibido, non se permite entrarse en lúas, fixadevos, prohibir máis infinitivo. Ou permitir máis infinitivo. No segundo, están prohibidos os chapeus. Un terceiro exemplo, prohíbese pronominalizado o paso a esta zona. No cuarto, non está permitido entrar con comida no museo. E no quinto, non se admiten animais no edificio. Fixadevos que todas indican unha prohibición, pero podes indicar coa palabra prohibido directamente, con non se permite, con non se pode, con calquera outra fórmula sinonímica que nos indique que algo non se pode facer. Aquí tedes exemplos que vos serven tamén para aplicar no voso repertorio lingüístico en xeral. E por outro lado, temos o seguinte cadro que está encabezado por ese está prohibido, que é un pouco que vos dicía antes. Está prohibido, utilizamos o verbo máis o substantivo prohibido, o substantivo non, o verbo tamén en participio, que funciona como un adxectivo, non como un substantivo, perdoade, lapso. Temos no segundo punto, non se permite, unha negación de algo que non se pode facer. No terceiro, non está permitido máis infinitivo, outra fórmula distinta. No cuarto, non se pode, e no quinto, non deixan. Aquí a xentividade cambia, é dicir, a que nos referimos coa xentividade? Non se pode, non ten a xentividade ninguna, é dicir, é unha impersoal. En cambio, non deixan, sí que está xentivizado, no sentido de que alguén non nos permite facer algo. Exemplos que vos serven para tamén incorporar ao vosso repertorio lingüístico. Nesta sala está prohibido tirar fotos, ou non se permite facer fotos dentro do recinto, ou non está permitido usar o teléfono móvil no templo, ou tamén no museo non se pode entrar sen máscara, e a última, no museo non deixan levar gorra. Se hai dúbidas, de novo, a frase que máis estou repetindo hoxe, se hai dúbidas escribímolas a través do chat e despois comentámolas en conxunto e rematamos esta parte de hoxe máis teórica cunha recomendación, como sempre. Volvémonos remitir á páxina de Turismo de Galicia, neste caso tamén recurso da Xunta de Galicia, e o que temos aquí é unha visión, unha experiencia virtual que lle chaman na propia páxina, 360, sobre as visitas ás 5 catedrais galegas. Despois entraremos nesta páxina que vedes que é moi interactiva, ten moita información e ademais axúdanos moito a planificar posibles viaxes, visitas guiadas e demais, neste caso as 5 catedrais galegas, pero ademais ten unha calidade de imaxe excelente onde podedes facer unha visita virtual polas 5 catedrais galegas.
repito, na parte do coloquio veremos esta páxina e agora deixo-vos de novo con un vídeo que é o que nos vai permitir transicionar cara a esta segunda parte do coloquio. Quen son as protagonistas e os protagonistas de hoxe? Pois hoxe temos a Federación de Entidades Galegas en Cataluña e traennos un vídeo excelente co que seguro imos desfrutar nos vindeiros minutos. Vexo-vos nun intre dentro vídeo. Non te fíes, miña nena, do pedreiro que ven cantar, coa fariña da pedra, alisase e a garganta. Coa fariña da pedra, alisase e a garganta. Ola de novo, aquí seguimos nesta segunda parte de coloquio, mentres vos ides animando a escribir as vosas achegas no chat, vou retomar un pouco o último que dicía antes desta transición musical, que era o recurso que tedes colgado hoxe nese apartado de recomendación. Antes de entrar a explorar o recurso, gustaríame lembrarvos, agora que estamos nesta etapa final, non? Do curso de Lingua e Cultura Galegas, que xa nos queda pois, cada vez menos, gustaríame lembrarvos que tedes todos os materiais descargables, e dicir, as presentacións coas que traballamos aquí todos os martes, colgadas dispoñibles na páxina web de Aula Galicia Aberta no curso de Lingua e Cultura Galegas do ano 2025. A parte dos materiais, dos PowerPoints en PDF, neste caso, das diapositivas, tamén tedes o enlace ás clases que xa foron emitidas dende hai varios meses. Sabedes que esta
esta sesión de hoxe xa está metida nesa recta final, non, da que vos falaba hai uns intres, pero levamos aquí xa bastantes semanas falando de cuestións de lingua e de cultura que podedes, por suposto, consultar nos vídeos xa pasados. Non só nos vídeos, senón tamén nas achegas dos materiais que tedes aí colgadas. Como vos dicía, neste caso, na sesión de hoxe, co que pechamos foi con ese recurso que queda aí colgado na recomendación, na última das diapositivas, coa que traballamos, e esa recomendación era unha recomendación, vaya redundancia, que é un tour virtual que estades vendo aquí na pantalla. Neste caso, temos a opción, non, de facer un percorrido polas 5 catedrais galegas, por 5 das catedrais galegas, e neste caso, quería quitarlle o son, neste caso estamos na Catedral de Ourense, non sei non, estades vendo aquí como podedes visitar a catedral, está con moito zoom, aquí podedes o quitar, e podedes vos mover directamente, pois movendo o cursor. A parte diso, está moi ben feito porque se ve moi ben, creo, vaya, o mellor vos dicidesme que a vedes fatal, pero creo que, digo que igual na casa non se ve tan ben, no recurso sí que se ve moi ben. Está moi ben e, ademais, a propia páxina web vos permite facer unha visita, non? Outra vez o son. E destaca os lugares máis importantes, como, por exemplo, poden ser aquí estas cúpulas, os arcos, aquí tedes a recollida de imaxes, pois podedes ver o pórtico neste caso, podedes ver as naves laterais que saían por aí, a portada, repito, os arcos. Bueno, esta imaxe vese dende arriba, moi ben tamén. Podedes seguir as frechas e continuar a visita de forma automática. E tedes aquí, pois, bastantes imaxes xa preseleccionadas, non? Aquí tedes o órgano, que a miraba tan pequena que non sabía exactamente o que era. Igual necesitades unha biodramina, non? Porque vos estou facendo uns movimentos así de cámara canto menos curiosos. En este caso, a que temos agora é a de Ourense, non? Pero, isto é o que quería chegar eu. Aquí é onde quería chegar eu. Esta vista que me parece chulísima. Non sei como pola enfocar mellor. Pois así, creo que así está mellor, non? Aquí vense, pois, todas estas cuestións características, non, da arte desta catedral, como podedes ver estes arcos, a altura que ten, non? Como de diferente, por exemplo, da Catedral de Santiago, que probablemente sexa a que máis temos nas retinas. Vedes tamén esa nave central, a profundidade que ten, vedes as naves laterais que son moito máis estreitiñas que no románico, por exemplo, non sei, a luz tamén, a luz do final, que tedes a planta, tamén se aprecia. Se lle dades a frecha, baixa vos aí directamente, enfoca o dende abaixo, cara arriba. Eu funvos movendo, non? E aí, pois, podedes seguir as visitas. Isto todo non o estades escoitando na casa, supoño, pero ten unha música así como moi eclesiástica, non? Que tamén vos acompaña a visita, tedes todo por aquí. Podedes visitar, repito, a de Ourense ou calquera outra de Lugo, a de Santiago, por exemplo, que tamén están por aquí. O que pasa que temos agora pinchada esta, estamos, pois, paseando por esta, pero tedes calquera outra, aquí os exteriores, tedes calquera outra que podedes visitar. Está, pois, moi ben o recurso. Agora estou escoitando badaladas, non sei se serán as 13 de Suso de Toro ou serán só as 12. Aquí vedes, pois, a praza, non? Aí temos xente aí que está perpetua. E podes facer un tour virtual moi guai. Creo que este recurso da Xunta de Galicia, de Turismo de Galicia, non? Que tamén se mostrou en Fitur hai bastantes anos, e foi unha dos atractivos, non? Da proposta de Galicia tamén, cando se levou, porque está moi ben feitiño. Quedamos aí para que poidades
bueno, fixadevos, estas construcións aquí ao lado das catedrais tamén. Falaba desta. Pois podedes pasarvos por aí, facer tours virtuais, quedavos pendurado o recurso e espero que pasedes un bo anaco con isto. Como vedes, pois poderíamos seguir dándolle as frechas para arriba, para baixo e demais. Bueno, aquí non lle quería dar aquí, pero aquí tedes unha lenda de como movervos, non? Como co rato neste caso, o que significan as frechas ou o zoom máis, menos, o son e demais. Nada, quedamos aí, consultadeo, decideme, aquí non hai a verdade nada de lingua, é dicir, normalmente cando vos deixamos un recurso, sempre vos digo que podedes aproveitalo tamén, non? Para seguir mellorando cuestións de lingua, galega e demais, en este caso, pois, pouco tedes para ler aí, pero sí que é un recurso moi importante para a cultura e para facer, neste caso, viaxes de alguna forma, sen movernos do asento, non? Tamén o podedes consultar dende o móvil, pero a verdade é que é moito máis recomendable facelo desde o ordenador e ter, pois, outra visión máis ampla, non? Ata aquí a recomendación de hoxe. E non sei se temos algún comentario, se vos animastedes a facer algún comentario, creo que só saúdos. Non sei se bueno, que aínda estades a tempo de construir eses comentarios, eses deberes, non? Que máis ou menos vos digo que fagades todos os martes. Boas noites de Torres Vedras, en Lisboa, Portugal. Pois boas noites para ti tamén, saúdos, benvida ao curso. Estamos encantadas de que esteas esta tarde con nos e agardamos que esteas aprendendo moito sobre lingua e cultura galegas. Que máis temos? Non me lembro exactamente do que vos dixen concretamente, que podíades escribir no chat, pero en realidade non me interesa tanto a actividade concreta que vos dicía hoxe, senón que pois fagades as vosas producións, neste caso, en galego. Lembradevos que nas alturas do curso nas que estamos, xa temos, se non me equivoco, o tempo verbal presente, temos tamén os pretéritos varios, temos tamén os futuros, temos moitísimo vocabulario, sempre tedes unha diapositiva con vocabulario que está recollido a través de imaxes, neste caso, tedes moitos recursos tamén de lectura, que tedes aí na última diapositiva de recomendados, tedes tamén recursos de audiovisual, como que falamos a semana pasada, que non sei se vistedes algunha peli das que recomendamos aquí ou se lestedes algún libro, tamén podedes dicírnolo e darnos feedback, non? Ou non sei se tedes algunha actividade de lectura de libros en galego, tipo clube de lectura ou algo así nas vosas casas de Galicia e demais, e que despois tamén compartir por aquí algunhas vivencias, inquedanzas ou o que sexa. Ese tipo de actividades que o digo moito, creo, ou creo que dixen bastantes veces, ese tipo de actividades que vos tedes a sorte de poder realizar no sentido de que tedes unha comunidade galega, non? Bastante forte alá onde vivides, en cada unha das zonas, non? Onde vivides nesas quintas provincias, que xa non podemos falar só de la quinta, senón a sexta, sétima, a oitava e demais, pois tedes moita sorte de poder organizar o mellor faladoiros, non? Clubes de lectura, con lecturas recomendadas, o mellor pois neste momento nas vosas bibliotecas están máis de moda, de alguna forma, algunhas outras lecturas que non saíron aquí, e aquí pois vos podemos recomendar outras que vos poden gustar e demais, pois esas cuestións tamén as podedes compartir por aquí se queredes. Fixadevos que toda produción en galego nos vai servir para seguir mellorando o idioma neste caso. A ver, algunha cousa máis? Vale, o que vos pedía, perdón, grazas polo recordatorio, era exemplos para empregar o presente de subxuntivo. En este caso, creo que vos puxen, puxemos vos como exemplo sempre o verbo barrer, por exemplo, o verbo andar e o verbo, pois, partir, non? Entón, neste caso, o verbo andar sería eu ande,
ti andes, ele ou ela ande, nos andemos, vos andedes, eles ou elas anden. En este caso, tamén se podía facer para pedir desexos, non? Oxalá ande ben algún día, por exemplo, aparte dos moitos outros, das moitas outras utilizacións, non? Das que xa falamos tamén aquí nas diapositivas pasadas. Este exemplo que puxen para andes serve tamén para barrer ou serve tamén para vivir, non sei, servir, ir, o que sexa, outro verbo da terceira conxugación. E para conxugar o presente de subxuntivo, un truco que funciona moi ben, que isto non vos lo dixen antes, é pensar nunha desiderativa. Cales son as desiderativas? As que se formulan como un desexo, obviamente, e as que se lle pon un oxalá ou o gallá, o que queirades, diante. Entón, cando imos estruturar, cando imos enunciar, mellor dito, un desexo, algo que quero que pase, e digo, oxalá, non sei que, o que sexa, pois aí normalmente estamos utilizando o presente de subxuntivo. Iso serve vos moito pois para facer calquera produción con presente de subxuntivo e tamén nos serven os presentes de subxuntivo, como vos dicía na diapositiva, pois, por exemplo, para facer imperativos, para crear obrigatoriedades. Tamén en moitos casos tamén serven de forma máis cortés, non? Para elaborar outras producións dende a cortesía, pero anímovos a que vos os poñades en práctica ou, se tedes dúbidas, se o mellor tedes calquera dúbida de utilización ou calquera dúbida de conxugación e demais, que tamén o consultedes por aquí. Aproveito para dicir, agora que falei de dúbidas, conxugación, vocabulario, que se me foron xuntando así un pouco as tres, aproveito para dicirvos que este recurso xa o coñecedes, pero, por se acaso, para refrescalo e para as persoas que se incorporan novas, pois que o teñan en conta. Hai un recurso lexicográfico o máis empregado en lingua galega que é o Dicionario da Real Academia Galega, o DRAG, é dicir, de dicionario, RAG de Real Academia Galega. O DRAG, o Dicionario da Real Academia Galega, é un recurso lexicográfico en liña da Academia Galega, non? Da Real Academia Galega, que podedes consultar para moitas cousas, non só para ver vocabulario, senón tamén para conxugar os verbos. Se tedes dúbidas coa conxugación dun verbo ou se tedes dúbidas con un verbo en concreto que non sabedes de que conxugación é, por exemplo, ides ao Dicionario da Real Academia Galega e poñedes como lema, como palabra para buscar, poñedes o verbo en infinitivo. Pois, por exemplo, andar. Dádese a buscar dentro do dicionario e aí, cando vos saen os resultados, hai unha pestana que di conxugar. En ese conxugador aparecen vos todos os verbos, todos os tempos verbais, perdón, en galego, conxugados co verbo andar. E así, pois, vedes como se conxuga, non sei, no pretérito, no futuro de subxuntivo, nas formas non persoais, non sei, ou en calquera outra forma do indicativo, por exemplo. Si que é certo que non vos fala dos usos, o conxugador de verbos da Real Academia Galega, pero, bueno, pois complementades un pouco coas cuestións das que falamos aquí neste curso e xa tedes o material completo. Non, o conxugador de verbos non é exclusivo da Real Academia Galega, senón que outro dos recursos que a min tamén me gusta moito e que repito moito nestas clases, que é o portal das palabras, pois tamén vos permite, conxugar os verbos. Estou escoitando as badaladas estas do recurso do que falamos antes, pero está que me quedou aberto por aí. Ben, algunha cousa máis polo chat? Moi pouca cousa, non? Hoxe non estades moi faladeiros. Dende Lanzarote, o meu mozo estáme a ensinar. Oes, pois, moi ben, entendo que galego, sí. O meu mozo estáme a ensinar, esta oración está moi ben feita, moitos parabéns, vese que estás, supoño que estarás en Lanzarote, o teu mozo é galego, non? Algo así. Pois éxitos, albricias, neste caso para esta nova persoa aprendiz, non? De galego, parabéns. Encantadas sempre de contar con novas e con novos falantes de galego, sexa no lugar que sexa. Algunha cousa máis para ir pechando?
Vale, hoxe temos un tempo moi galego no Uruguai. Pois un tempo moi galego, Fabián, probablemente te refiras a que está chovendo, non? Ou que vai frío. Aquí fixadevos que estamos como cun temporal que está entrando, aquí é de noite xa, aí aínda está desiniciando a tarde, e hoxe nos aquí, non sei se temos un tempo moi galego, porque o tempo galego cada vez é menos galego por esta cuestión do cambio climático, supoño, cada vez chove moito menos, pero hoxe iso, estános entrando un temporal tremendo, polo menos aquí en Vigo, así que, pois sí, hoxe estamos conectadas tamén, conectados a través do tempo. Unha pregunta, adiante. Gustaríame entender cando usar te ou che según o verbo. Unha amiga díxome un truco, pero sinceramente esquecinme. Se tes algún segundo agradeceríacho. Sí, claro que sí. Sobre o te e o che, perdón, falamos creo que outro día saiu unha dúbida, saliu unha suxestión de alguén que dicía por que se podíamos falar sobre o te e o che. Eu dixen pois que, por suposto, de feito é un tema que temos pendente pois para as vindeiras clases, dicíamos que este tema, a distinción entre te ou che, que non deixan indiferente a ninguén, non? Porque é un tema que se nos atraganta bastante, sobre todo as persoas que non son galego, as persoas que non aprenden galego, non? Dende unha socialización temprana. Entón, cando non aprendes galego dende unha socialización temprana, a colocación do te e do che é complicada. É complicada porque un é un obxecto directo e outro un obxecto indirecto. Entón, ás veces, o obxecto funciona como indirecto, nas que noutros casos funciona como directo, entón crease unha confusión bastante grande. Non só iso, senón que despois nas variantes dialectais de Galicia temos zonas que son cheístas puramente, como poden ser a área do Barbanza, da que falamos outro día aquí, e temos outras zonas que son puramente teístas, como poden ser as áreas máis occidentais do bloque occidental, o bloque máis as microsubáreas, non? Máis ao sur. Esas son moito máis teístas. Entón, hai como un batiburro e un caldo, non? De cultivo que fai que sexa bastante confuso, non? Ás veces colocar o te e o che. Como é un tema complexo, como ti tamén recoñecías, non? De se había algún segundo, é un tema que non se pode resolver en poucos segundos, pero sí que direi que non é un tema, o te e o che non ven rexido polo verbo. Os verbos poden ter te ou che, prácticamente todos. Estou tendo cuidado de non pillar os dedos porque igual digo, no, pois hai un verbo que non se pode conxugar con che, que non se pode pronominalizar neste caso con che, non? Pero non, todos os verbos poden admitir te ou che e depende de cal sexa o complemento. Se estamos falando dun complemento indirecto, normalmente utilizamos un te, por exemplo, quero te a ti, e se estamos falando dun complemento directo, normalmente utilizamos un che. Directo, che, perdón, non sei se vos dixen dúas veces directo. Para indirecto o te, para directo o che. Que pasa? Que isto ten problemas. Por exemplo, estou pensando nun exemplo de complemento directo de compreiche mazás e diredes compreiche a ti. Por lo tanto, ten que ser compreite a ti mazás. Non, porque neste caso o complemento serían as mazás. Por lo tanto, compreichas a ti. Isto é como unha estrategia dobre, non? Que temos que facer sintácticamente, que nos dá bastante traballo en moitas ocasións, pero hai trucos. Hai trucos dos que falaremos aquí, hai axudas, non? Que nos poden axudar, obviamente, se son axudas, hai axudas que nos poden servir como trucos rápidos para seleccionar entre te e entre che. De entrada, antes de entrar en materia, nas vindeiras sesións, quedadevos con que o te e o che non vai rexido polos verbos, non ten que ver coas actancias verbais, non ten que ver coa complementación que rexen, non? Os verbos son sería máis fácil decir que os verbos bivalentes pois todos son teístas porque sempre rexen un indirecto e que os trivalentes pois poden ser cheístas e teístas, pero non, en realidade todos os verbos poden ir con te ou con che pronominalizados. O que cambia o te e o che son os referentes. Como dato así a maiores, para ir entrando en materia, quedadevos con que te
de indirecto, de complemento indirecto ou de obxecto indirecto que queirades, e che sería de directo, de obxecto directo. Grosso modo, non é, isto non é rodillo que serva para todo. Hai moitas excepcións, polo tanto, temos que falar disto pormenorizadamente na vindeira sesión, se vos parece. Igual que a colocación do pronome, que é outra das cuestións das que saíron aquí en sesións anteriores, e tamén está programado para que falemos nas vindeiras semanas. Non sei se máis ou menos che respondín, vos respondín, se alguén máis tiña esta pregunta. Espero que sí. E creo que pois non temos nada máis, chegamos a hora de peche. Pois nada, como sempre, pola miña parte, agradecervos moito a atención, a participación, as dúbidas e esta parte tamén de coloquio, e agardo que teñades moi boa tarde para vos, nos esperamos pasar unha boa noite, moi boa tarde para vos, grazas por estar aquí un martes máis e vémonos o vindeiro. Ata logo!